Veo a auga dali, entrou pola porta, yo, como adiante fixo fuerza, pues arrancó a parede. Y el horno estaba ahí, el horno que lo habían hecho hace 2 años nuevo, lo habían reparado, estaba ahí, que ayer cocimos pan por la mañana y se la llevó entero. A mí sacaronme ao lombo un mozo das escaleiras. Isto era impensable que pudera chegar aquí, pero non é que non chegara aquí, é que podedes ver as marcas na casa a 2 metros, tirou a porta da casa. Desolador. De feito é que as fotos non fan nin a mitad da imagen que é velo en directo. E o meu marido que foi a pasar e quixo leválo ao río, nunca viu a morte aos ollos tan cerca. Son as imaxes tremendas das fortes treboadas registradas nas últimas horas na provincia de Ourense. A riada provocou numerosos estragos en concellos como Viana do Bolo e Vilamartín de Valdeorras. Lugares como a aldea da Bouza están completamente devastados. A auga arrastrou pedras e troncos e levou por diante edificacións. Hai vivendas e estradas danadas e algunhas persoas foron evacuadas. Agora toca asimilar o acontecido. A auga e o pedrazo tamén caeron con forza en algúns puntos do sur da provincia de Lugo. Monforte foi a localidade máis afectada. Locais de hostalería e comercio sufriron importantes anegamentos. Esta mañá comezaban a avaliar os danos. Temos unha comporta porque para que non entre tantísima agua da calle, pero igualmente imposible. O peor é que pasamos toda a tarde limpando. Incluso os desagües da terraza, ou vir a auga da baixo para arriba, a ver tanta auga, non deixan que a auga baixe, e que o por o teito tamén é eso. Tuvemos que marchar con todo para fora, vimos que acombaba o teito. Eu nunca acordo tal chuvia tan pouco tempo. Boas tardes, xoves 18 de xuño, benvidos ao Galicia Noticias. Estes que estamos a ver son episodios meteorolóxicos extraordinarios que xa provocan danos importantes e perdas económicas. Sorprende a súa forza tamén os seus efectos, pero hai unha explicación científica para estes fenómenos. Ese aire frío en altura, xunto co aire cálido en superficie, moito aire cálido, por certo, en superficie, permitiron o desenvolvemento desas nubes de desarrollo vertical. Son cumulonimbos, son nubes que deixan moita inestabilidade en zonas moi puntuais, chuvia moi intensa. Esta mañá detiveron e xa pasou a disposición xudicial o home que agrediu a súa exparella e fuxiu co seu bebé en Ponte Caldelas. Os axentes localizárono e prendérono a primeira hora na parcela da vivenda da muller. O arrestado ten numerosos antecedentes policiais e estaba en busca e captura por outros feitos. Na zona respiran algo máis aliviados. Viese con a pinta de agresividade, eu non sei se teria metido en drogas ou algo, non sei, a verdade que non sei. E aparte que se vía que era unha persona agresiva, a verdade que sí. Na provincia de Ourense aínda non pasou a disposición xudicial o presunto autor da agresión machista da mañá de onte na capital, cando pola tarde acontecía outra en Allariz. Un home que reside coa súa parella empezou a ameazar con facer voar a vivenda con bombonas de butano. Ao final tirouse o baleiro e foi trasladado ao hospital con fracturas. Hoxe as treboadas provocan un aviso amarelo tan só reducido á montaña de Lugo e nas zonas afectadas onte por esas inundacións. Non se pode descargar algún chubasco, pero será de entidade moitísimo menor porque continúa esa inestabilidade, logo esas nubes de evolución farán algunha descarga. E nas zonas máis do litoral pois temos certo alivio térmico que axudaron as brétemas dende pola mañá, unha humidade marítima que tamén se traslada levemente cara ao interior e as temperaturas máximas estarán en valores entre os 30 e os 35 graus. Esa é a previsión meteorolóxica para as próximas horas despois das treboadas que deixaron numerosos estragos en varios concellos galegos das provincias de Lugo e de Ourense. Imos en directo ao concello ourensán de Viana do Bolo, un dos puntos de meteo sen dúbida máis afectados. Sí, a verdade que impresiona ver como quedou esta pequena aldea de Bouza, onde quedou completamente arrasada. Coches que foron arrastrados dende a cima do pobo que viñeron ata o fondo, pendellos que quedaron en nada, reducido a pequenas escombros de pedras, cantidade de restos de lodo, parte de vivendas que se quedaron completamente anegadas tanto polo lodo como pola agua e polas pedras. Afortunadamente non hai que lamentar danos persoais, pero os danos materiais son cuantiosos. Tempo terán por diante aínda para asimilar o que pasou onte e para intentar valorar os danos sufridos unha xornada de hoxe na que quen máis que menos os veciños e as veciñas desta pequena aldea intentan asumir
algo moi difícil o que sucedía onte provocado por esas cantidades de augas caídas e por esa riada que se levou por diante casi toda esta aldea. E a imaxe da devastación que deixou a riada na aldea de Bouza, todo aconteceu en pouco máis de 15 minutos. Iba a auga pola calle arriba facendo así. Ui, sabrán cando vayan ali. A mí sacaronme ao lombo un mozo das escaleiras, porque estaba ali e non podía salir. Tarde, Manolo! A forza da auga que arrastrou pedras e árbores levou por diante media dúcia de edificacións, palleiros, adegas e tamén o forno comunal, ademais de causar danos importantes en vivendas. A casa meteuse a auga, veu a auga dali, entrou pola porta, yo, como adiante fixo forza, pues arrancou a parede, arrancou o muro para fora. Y el horno que la habían hecho hace 2 años nuevo, la habían reparado, estaba ahí, que ayer cocimos pan por la mañana y se la llevó entero. Benjamín amósanos a fiestra pola que tivo que sair do garaxe baixo os seus pés máis de 2 metros de cascallos. En tanto que os coches pasaron de tempo. Metíme dentro no garaxe, tiño outro coche dentro do garaxe, encheuse todo, e aí estuvemos hasta que xa me puñeron me víame que digo, aquí quedamos. Nos encher de agua, temos o congelador que estaba no garaxe, o coche que estaba no garaxe hasta que pegou arriba no piso da casa. A virulencia da auga arrastrou tamén varios coches, nun deles ía José Ignacio. Digo, por la arranco y le saco por ahí abajo, que ahí había unas puertas y eso, ya no me dio tiempo. Que cuando me monté ya vino toda la riada y me llevó hasta allí, cada que me llevó allí, que no me ha llevado para la carretera para abajo. Y allí se quedó, allí abrí la puerta y salí por encima. Sen auga e sen luz, algúns deles acollidos por familiares, os veciños de Bouza intentaban esta mañá asimilar o acontecido. Desolador. De feito é que as fotos non fan nin a mitad da imagen que é velo en directo. É exageradamente brutal. O sea, levábamos tempo dicindo que isto iba a pasar, porque xa non é a primeira vez que se bota o regueiro fora. Reno marchou a rastro porque os incendios leváronse todo. A saída da aldea Escorrentía marchou con parte da estrada que vai cara a Pixeiros, outra das localidades afectadas xunto coa de Prado Cabalos. Panmá, este veciño, intenta acceder á vivenda da súa sogra, que tivo que ser evacuada. Podedes ver as marcas na casa a 2 metros. Tirou a porta da casa, tirou todo. Isto é... non hai palabras. Xa tiñan que haber barreiras que casi son naturales e mantelas para que isto non pasara. Aquí non choveu tanto como para pasar isto. O marido que foi a pasar é o que quixo levar ao río. Nunca viu a morte aos ollos tan cerca. Gracias que se agarrou a barandilla e eu lle botei a mauciña, senón non me estaba aquí xa. O Concello xa solicitou axuda ás distintas administracións para poder levar a cabo as tarefas de desentullo e reparación, pero as dimensións dos estragos fan temer que a normalidade aínda tarde en chegar a estas aldeas. As treboadas afectaron e causaron danos no macizo central ourensán e na comarca de Valdeorras. No barco estiveron anegadas e pechadas a entrada centro e a oeste da vila. En Vilamartín de Valdeorras, a Nacional 120 a altura de Arcos cortouse pola cantidade de terra e pedras que invadiron a estrada e afectou a rede de suministro de auga e os accesos a varias aldeas. En Verín, a choiva intensa e o vento provocaron a caída de polas e moveu o mobiliario urbano. Os lóstregos foron visibles tamén en boa parte da provincia. No sur da provincia de Lugo, as treboadas tamén causaron danos abundantes. Monforte foi a vila máis afectada con inundacións en locais de hostalería e comercios. Unha tromba d'auga acompañada de pedrazo colapsou o centro de Monforte en cuestión de minutos. Como consecuencia, as inundacións afectaron o tráfico e diversos negocios resultaron anegados. Entre eles, comercios e locais de hostalería, onde mesmo tiveron que pechar para facer limpeza. Temos unha comporta para que non entre tantísima agua da calle, pero igualmente imposible. A comporta algo fai, pero bueno, temos aquí mesmo abaixo, temos para meter un motor, pero claro, é sacar agua para fora, pero está entrando, porque lógicamente está inundado. O peor é que pasamos toda a tarde limpando, incluso os desagües da terraza, ou vir a auga da baixo para arriba, a ver tanta auga non deixan que a auga baixe, e que o por o teito tamén é eso. Tuvemos que marchar con todo para fora, vimos que acombaba o teito, ao final, pois, caiu. E claro, cerramos todo, pechamos todo, intentamos sacar a auga que pudemos. Eu nunca acordo tal chuvia tan pouco tempo. Entonces, cando salín eu a ventana, que veio un pouco máis arriba, xa vin que estaban cortando o tráfico. Os asolagamentos da contorna da compañía
repítense de xeito periódico. De feito, nun dos establecementos máis prexudicados, barallan xa botar o peche ante a persistencia dun problema que non se dá solucionado. Eu estou indignada, isto xa é insoportable. De hecho, eu xa vou deixalo, porque xa non podo máis. Isto, para min, é que é terrible. Aí estamos, acostumbrados xa cada ano co mismo 2 ou 3 veces e toca non limpiar. Non sei por que sempre ocurriu que aí se anega. Motivo? Pois que sí, pois será que non tragan ben as alcantarillas. Será eso o motivo. Pero sempre ocurriu aí. As inundacións registradas en Monforte movilizaron tamén os servizos de emerxencias. Estamos a piques de que entre o verán e acontece isto. Preguntámonos o porqué destas treboadas e se teñen unha explicación científica. A resposta deronala os compañeros de Meteo Galicia. Uah, os toldos. Con treboadas como estas moi curtas pero moi intensas, non é de extrañar que colléramos o teléfono móvil e graváramos o momento case sen pensar en por que ocorren. Porén, teñen unha explicación. Deberonse precisamente a presenza dese aire frío en altura. Ese aire frío en altura, xunto co aire cálido en superficie, moito aire cálido, por certo, en superficie, permitiron o desenvolvemento desas nubes de desarrollo vertical. Son cumulonimbos, son nubes que deixan moita inestabilidade en zonas moi puntuais, chuvia moi intensa en poucos minutos. Non por avisadas deixaron de sorprender. Sabíamos que farían a súa presenza nunha zona moi concreta. E isto non é casualidade. Ribeira Sacra, Terra de Lemos en concreto, Monforte de Lemos, en Viana do Bolo, tamén en Valdeorras, en zonas altas, localizadas en áreas de montaña. Normalmente, é certo que podemos ter treboadas en zonas do litoral, pero polo xeral, suelen registrar precisamente en todo o sector leste de Galicia, áreas de montaña, a Fonsagrada, os Ancares, o Courel, toda a zona de Terra de Tribes, de Caldelas. Acabamos de pasar a altura de Monforte de Lemos aí. Imaxes todas do leste do país. Nas próximas horas, na montaña luguesa e Ourensá, aínda podería haber troboadas, pero xa non serían tan intensas. As de onte deixaron datos anómalos. Tivemos precipitacións acumuladas de 50 litros por metro cuadrado. Parece pouca chuvia, non, é bastante chuvia, porque tivemos un dato 10 minutal de 20 litros por metro cuadrado. Unha barbaridade, en 10 minutos 20 litros, non? Ese de anomalías falamos, a anomalía térmica a partir do domingo en prácticamente toda Galicia. A maior parte de Galicia, sobre todo interior da Coruña, centro-sur de Lugo, Pontevedra, Ourense, estemos con temperaturas por riba dos 34 graus a partir do domingo e do luns. Moita calor que, de cumprirse, mesmo podería superar nalgúns puntos os 40 graus. Na provincia de Ourense aínda non pasou a disposición xudicial o presunto autor da agresión machista da mañá de onte na capital, cando pola tarde acontecía outra en Allariz. Un home que reside coa súa parella empezou a ameazar con facer voar a vivenda con bombonas de butano. Ao final tirouse o baleiro e foi trasladado ao hospital con fracturas. De seguida no Galicia Noticias. Os detidos na operación antidroga no Salnés vinculada ao clan dos Charlíns empezarán a pasar hoxe mesmo a prestar a disposición do xulgado de Vilagarcía. Hai 14 persoas prendidas na comisaría de Vilagarcía que reforzou a vixilancia. A Policía Nacional rexistrou vivendas, naves e garaxes en Ribadumia, Cambados, Vilanova e Vilagarcía, pero tamén en Vigo e en Madrid. Os axentes incautáronse duns 100 kilos de cocaína nesta operación, mentres a intervención segue en marcha. Ao mesmo tempo, a Garda Civil investiga as circunstancias nas que un policía disparou contra un cambadés nunha das vivendas rexistradas. O home de 31 anos foi enterrado onte á tarde. O que podería pasar a disposición xudicial mañá é o detido en Ourense por acoitelar a súa exmuller, que foi trasladada ao complexo hospitalario ourensán, pero que está fora de perigo. Segundo as investigacións, apuñalouna cando ela saía da casa acompañada polos dous fillos menores de idade. Os rapaces fillos de ambos foron atendidos por persoal especializado e están cuns familiares. Un veciño que presenciou os feitos seguiu o agresor polas rúas de Ourense ata que chegaron os axentes da policía. Recorden que existe un número de teléfono 016 para denunciar casos de violencia machista, é gratuito e confidencial. Pois a Garda Civil confirma un novo caso de violencia de xénero na provincia de Ourense, o segundo episodio de especial gravidade registrado na xornada de onte, despois do acontecido na capital. Este outro foi en Allariz. Un home
acabou ferido de gravidade tras precipitarse dende un segundo andar despois de ameazar con provocar unha explosión. Que sabemos a esta hora? María, contanos. Estamos falando do segundo caso de violencia de xénero que nos confirma a Garda Civil na xornada de onte. Este segundo caso aconteceu na rúa Porto Vello, en Allariz, sobre as 3:30 da tarde, cando un home que residía coa súa parella neste edificio comezou a lanzar ameazas dende o interior da vivenda e alertaba con provocar unha explosión con bombonas de butano. Os veciños deron aviso ás emerxencias e ata aquí desplazouse un importante dispositivo con presenza da Garda Civil, servicios sanitarios e protección civil. Como medida preventiva, os residentes do edificio foron desaloxados mentre se trataba de controlar a situación. Pouco despois, o home de 38 anos precipitábase dende un balcón da parte traseira do edificio dende o segundo andar. Foi atendido no propio lugar polos equipos sanitarios que lograron estabilizalo antes de ser trasladado ao complexo universitario de Ourense con varias fracturas. Esta mañá pasou a disposición xudicial o home que agredira a súa exparella e fuxira co seu bebé en Ponte Caldelas. Tras un operativo de busca, a Garda Civil conseguiu localizalo e detelo a primeira hora da mañá de hoxe na parcela da vivenda da muller. O arrestado ten numerosos antecedentes policiais e estaba en busca e captura por outros feitos. Logo de case 2 días de busca, o presunto agresor foi localizado nun dos lugares máis previsibles cando regresaba á casa da súa exparella e nai do seu fillo. A Garda Civil detivo na finca da vivenda. Un operativo complexo, desenvolvido nunha zona forestal en o que participaron numerosos medios humanos e materiais. A profesionalidade, a capacidade de coordinación e a dedicación dos axentes foron determinantes. As forzas de seguridade buscábano desde o pasado martes cando agrediu a súa exparella no seu domicilio no lugar de Tourón, en Ponte Caldelas. Na súa fuxida levou o bebé de 13 meses de idade que era localizado san e salvo nas inmediacións desta casa da parroquia. Despois de presuntamente agredir a súa exparella e marchar do lugar levando consigo o fillo de ambos, de apenas 13 meses. A detención culmina un intenso operativo de busca que permitiu localizar previamente o menor san e salvo. Tras a agresión, a muller tivo que ser trasladada en ambulancia ata o hospital onde xa recibiu a alta. O arrestado xa tiña unha orde de busca e captura para entrar en prisión por outros feitos. Anteriormente xa estivera no cárcere. Ten unha ampla trayectoria violenta no seu municipio, onde moitos veciños recoñecen terlle medo. Se con a pinta de agresividade, eu non sei se terei metido en drogas ou algo, non sei, a verdade que non sei. O detido xa pasou a disposición xudicial para prestar declaración ante a xuíza do Xulgado de Violencia de Xénero. A continuación está previsto o seu ingreso en prisión pola orde previa de busca e captura. O ocupa que lle cortou a orella a un home cun fouciño hai 2 semanas en Fene xa foi detido pola Garda Civil. Os axentes arrestárono na rúa en Ferrol. Estaba fugado dende o pasado 1 de xuño, cando atacou un veciño da capela o que nin sequera coñecía. O ferido tivo que ser operado de urxencia e tamén resultou ferida a súa muller. O agora arrestado xa tivera problemas anteriores co vecindario por altercados e ameazas a outras persoas. Enfróntase a 2 delictos de lesións, un de ameazas e outro de danos. Esta mañá pasou a disposición xudicial. Hai novidades no caso do crime machista do Bolo en Ourense. A Fiscalía pide 20 anos de prisión para o presunto autor, un home que está acusado de matar a súa muller de 76 anos dunha coitelada. Sucedeu no domicilio familiar, supostamente, tras unha discusión entre ambos polas chaves do coche. Foi el mesmo o que alertou os servizos de emerxencia que xa non puideron facer nada por salvar a vida da muller. O escrito de acusación recolle que o acusado aproveitou a intimidade da vivenda e a súa superioridade física fronte á vítima para matala. Dende entón está en prisión preventiva. O xuízo celebrarase con xurado popular. E seguimos sen veredicto do xurado popular sobre o crime de Joel Quispe. Hoxe xoves estamos na 4ª xornada de deliberacións. Teñen que pronunciarse sobre o autor confeso da coitelada mortal, José Luis Franco, e o mozo acusado de darlle a arma branca. Os dous enfrontanse unha posible condena de 25 anos por asasinato. O terceiro mozo, que estivo tamén no xuízo acusado de cómplice, foi exonerado polo xuíz. Un bo susto levaron os clientes dun bar no barrio Ferrolán de Esteiro onte á tarde. Un home que estaba sentado na terraza fixo estourar un petardo de gran potencia que moitos confundiron cunha explosión. O artefacto chegou a ferir nunha perna e a causarlle danos auditivos a un cliente. O autor do estourido xa foi identificado pola Policía Nacional. Aínda quedan restos na terraza do bar do artefacto que onte á tarde provocou momentos de tensión e pánico neste barrio Ferrolán de Esteiro. Eran ao redor das 8 da tarde.
As mesas estaban ocupadas por clientes e pola rúa paseaban viandantes cando un individuo que estaba sentado nesta mesa detonou un petardo de gran potencia. Testemuñas pensaron que era unha bomba pola potencia da explosión. Como consecuencia do estourido, un cliente do bar que estaba na terraza sufriu feridas leves nunha perna e algún dano auditivo polo que tivo que ser atendido no Hospital Arquitecto Marcide. Os empregados do bar chamaronlle atención ao individuo que lanzou o petardo e, lonxe de disculparse, encarouse con eles. Avisaron entón a policía e acudiron varias patrullas da local e da nacional. Mentres, o individuo marchou, pero os axentes xa lograron identificalo. 3 mozas resultaron con feridas de diversa consideración despois de seren atropeladas nun paso de peóns en Silleda. Ocorreu a última hora desta pasada noite e a violencia do impacto provocou que quedaran tendidas sobre a calzada ata que chegaron os servizos de emerxencia e as trasladaron a centros sanitarios de Santiago para atender as lesións sufridas. Eran cerca das 11 da noite e a terraza deste establecemento estaba ateigada, pero a tranquilidade do momento viuse alterada polo atropelo de 3 mozas veciñas da vila que cruzaban a esa hora por un paso de peóns situado a carón da rúa Pintor Colmeiro de Silleda. Semella que un turismo conducido por un veciño da vila incorporábase a esta rúa desde a intersección con Trasdeza, cando por causas que se descoñecen levounas por diante. O impacto dos corpos contra o coche fixo que quedaran tendidas sobre a calzada. O atropelo causou especial conmoción entre os clientes que estaban nese momento na terraza e que foron os que alertaron nun primeiro momento e os servizos de emerxencia e prestaron os primeiros auxilios. As mozas de 22 e 21 anos de idade presentaban feridas de diversa consideración e foron trasladadas en cada súa ambulancia a centros hospitalarios de Santiago. A máis afectada, o Hospital Clínico, onde xa foi dada de alta. O mozo que as atropelou deu positivo nas probas de alcolemia realizadas. Todos sabemos que tomar o sol sen protección é moi prexudicial, pero aínda o é máis se tomamos medicamentos tan comuns como o ibuprofeno, que diminúen a protección natural do noso corpo. Por iso, neses casos hai que ser máis precavidos aínda. De seguida lle lo ampliamos no Galicia Noticias. Segundo caso de maltrato animal grave na mesma semana, desta vez en Vilagarcía, vexan. Esta é Berta, nada que ver co caso, pero serve como referente do estado destes 7 cans porque chegou a protectora hai uns anos tamén cos osos do lombo á vista. Son cans que están en un estado de abandono, que están nun estado de desnutrición extrema, no caso de maltrato animal, un máis. As vítimas neste caso son 3 adultos, unha de la femia cos seus 4 cachorros. Foi ela a protagonista do ataque e enténdese. A agresión é lóxica. É unha cadela que ten 4 cachorros, que ten fame e que rouba unha galiña. Entón, claro, se tes fame e che quitan a comida, parece ser que atacou a propietaria da galiña e a un policía local que intentou reducila. O aviso á policía local saltou polo ataque á muller e á galiña, pero detrás agochábase algo bastante peor. Xa desde coidados hasta o extremo de provocar esa desnutrición tan severa que presentan os animales, aparte da parasitación tan enorme que traen, tanto interna como externa. Están convencidos de que os cachorros non sobrevivirían. De 4 cachorros, creemos que de menos de un mes, ver se retraso no crecimento por falta de nutrientes, porque o estado de desnutrición é evidente e grave. Manterse esta situación, os cachorros van a empezar a morrer. Por sorte, os animais xa están a salvo cos alumiños que precisaban, pero cun camiño longo por diante. Se está empezando a implantar a alimentación pouco a pouco, xa que en este caso de delgadez e de desnutrición extrema non se poden alimentar a demanda, xa que eso conlevaría trastornos gastrointestinais que poderían costarlles a vida. A persoa que está a coidar deles non hai ningún tipo de reacción agresiva por parte de ningún dos cans. É unha primeira actuación de urxencia. Para coidados máis avanzados teñen que conseguir a custodia por vía xudicial. E máis cousas, o dono dos cans enfrontase a un delito de maltrato e posiblemente tamén por tentativa de morte dos cans. Os mariñeiros de Arcade denuncian unha situación insostible na ría de Vigo por mor dos delfíns. Os cetáceos rompenlle as nasas para comerlles a anguía, o que lles leva provocado graves perdas económicas. Despois dun día de traballo chegan a terra os barcos da anguía e como desde hai varios meses con malas noticias. Os delfíns volveron romperlle os aparellos e comerlle o peixe que quedara atrapado nas nasas, así que teñen que traelas para a terra para remendar as redes, sen peixe e sen aparellos.
Quedamos en aparello, as capturas, non sabes a cantidad de peixe que perdes nin os kilos que se perden, pero é bastante. É bastante porque ela ataca o que é peixe grande. Amarra outro barco en Arcade e con as mesmas novidades, aparellos para a terra para coser os buratos. Hai que achegar o coche ao peirao para carrexar os aparellos esgazados. En Arcade pasan máis tempo remendando aparellos que pescando. Moito tempo, porque ao principio tamén remendabas así a carreira solo por tapar buraco, pero chega un momento que a rede xa non dá máis de sí, entonces ao final tens que chegar a casa, cortar o buraco ben cortado, meter un parche, e ao final danche todos os días ás 10 da noite repasando, e ainda así eu debo de ter ahora mismo unhas 40 acumuladas na casa se ser capaz de acabalas. Outro barco que chega e outro que trae nas arrotas. Rompen as redes, fan buratos e así é imposible pescar nada, claro. As capturas se reducironse moito porque todas as mañáns, cando vamos a levantar os aparellos, teñen buratos. Entón as anguías escapan todas ou as que non escapan van directamente para o estómago do animal. E traen as crías con elas, están con elas e miras como levan a zona de onde están os butróns e como te están enseñando prácticamente a buscar o peixe. O animal é bonito, que a nós tamén nos gusta miralo, pero a verdad que está nos dando demasiado dolores de cabeza. Era un traballo que nos gustaba a todos, inda que nos teñen de malos, con nos veñen biólogos a diario que nos miran as capturas, que non facemos nada malo, pero cada ano isto vai a máis. A confraría traballa nun proxecto para facer nasas con rede máis resistente, con Kevlar, pero estiman que na ría hai unha sobrepoboación de delfíns. Comparan a situación a do xabaril en terra. Polo que se mira por aquí, mírense manadas de centos e centos de golfiños por toda a ría. Nós estuvemos traballando en Moaña tamén no inverno, xa estaban por ali, e aquí siguen estando centos e centos de golfiños, co cal aquí, desde logo, en peligro non parece que estén. Que hai que protexerse fronte ao sol, sabémolo ben, pero do que quizáis non esteamos tan concienciados é de que hai que extremar as precaucións cando tomamos determinados medicamentos do máis común, Reyes. Así é porque os medicamentos fotosensibles, como pode ser o ibuprofeno, fan que a nosa protección natural diminúa fronte ao sol. Por iso, o Colexio de Farmacéuticos de aquí da Coruña impulsa unha campaña para identificar estes fármacos colocándolles pegatinas como a esta, e deste xeito lembran a necesidade de evitar unha exposición prolongada ao sol e tamén utilizar protección solar axeitada. Coa chegada do bo tempo e o aumento das horas de exposición ao sol, os farmacéuticos coruñeses lanzan unha campaña para advertir sobre os riscos asociados ao uso de medicamentos fotosensibles. Y para eso nosotros editamos unas pegatinas que a partir de ya, bueno, como todos los años, vamos a pegar en cada envase dispensado de aquellos principios activos, aquellos medicamentos que tengan problemas de fotosensibilidad. Medicamentos fotosensibles pues hay muchos, cada vez más. Este año se incorporaron 5 nuevos, como el ibuprofeno, como píldoras anticonceptivas, como algún antibiótico. La verdad es que hay muchos y cada vez más. Medicamentos que aumentan a sensibilidade ao sol e que poden causar reaccións. Pues desde un eritema, como una quemadura, hasta otra úlcera, como, o sea, otra lesión tipo dermatitis de contacto, incluso a veces en exposiciones más graves o lesiones más graves pueden llegar a ser úlceras. Efectos secundarios dos que na rúa hai un escaso coñecemento. Yo me lo tomo el ibuprofeno igualmente y voy a la playa y a cualquier lado, o sea, nunca me ha pasado nada. No sabíamos muy bien. A mí sí que me avisaron de que no es bueno, pero bueno. Yo pensaba que no pasaba nada, ya veo ahora que sí. Nunca escoitei nada que o ibuprofeno tal pudera dar reacción se tomase o sol ou algo así. Sí, incluso outros medicamentos tamén dixeron ibuprofeno, pero dixeron algún outro máis, non me acordo, non me lembro ahora, pero sí que oín, sí. Yo creo que la gente incluso se extraña cuando ponemos la pegatina, nos preguntan que para qué y les explicamos, bueno, pues que no lo sabían, aunque nunca se los había explicado a nadie. Igual ahora ya me lo empiezo a pensar un pouco mejor. Así que compre lembra las precaucións. Evitar o minimizar la exposición al sol, siempre con protecciones altas, renovarla con frecuencia y protegernos cuanto más del sol. Porque informar é previr. Agora, os especialistas confían en que esta medida sirva para aumentar o coñecemento sobre este tipo de fármacos e evitar así posibles lesións que sí poden aparecer.
En Lugo está todo preparado para que comece esta tarde a súa festa de recreación do seu pasado romano, o Ar de Lucus. Hai máis dun cento de actos programados que comezan coa entrada das tropas romanas á cidade. O Concello habilitou autobuses lanzadeira para ir ver o desfile á Ponte Romana. Estes días agárdase a visita de milleiros de persoas que veñen desfrutar da festa e cheo total nos hotéis. Este ano, ademais, é o 25 aniversario. Tamén está preparado o primeiro festival musical de importancia do verán en Galicia, o Son do Camiño, no Monte do Gozo Compostelán. 3 días por diante de concertos e moito ambiente. Hoxe, 2 dos pratos fortes, Dani Martín e Katy Perry. Mañá, Linkin Park como cabeza de cartel e o sábado, Tómalles a Remuda, como grandes reclamos DJ Snake e Lola Índigo. As portas do recinto abren ás 4 desta tarde. Llegamos hoy, un poquito antes de mediodía a la mañana y nada, fue complicado cargar con todo, pero nada, ya nos asignaron el sitio, llegaron unos amigos antes que nos pudieron guardar la parcela y a montar la tienda y ahora estamos tomando algo para bajar el calor de montar la tienda, que es un poquito grande. Estuvimos hace 2 años y bueno, repetimos experiencia. A verdad que hai moita xente, no camping moi ben. Moi ben, sí. Vimos en 2 coches e, bueno, aparcamos aí a 7 minutos andando. Temos todo isto aquí preparado para montar a tenda de campaña e pasalo moito mellor cos anos pasados. Talleres como os de móviles ou bicicletas están comezando a adaptarse ás novas tendencias e moitos reparan xa patinetes eléctricos. As reparacións van dende un cambio de rodas ata a instalación dun motor novo. Ademais, axudan tamén a cumprir coas novas normativas. Forman xa parte da paisaxe das nosas rúas. Os patinetes eléctricos chegaron para quedarse. Fai anos vendíanse como churros, pero nos últimos tempos as tendas especializadas están a notar un descenso nas ventas. Al principio que yo unos 6 patinetes de pronto al mes nos vendíamos aquí. Ahora hubo meses que no se vendió ni uno. Iso quere decir que os que vemos nas rúas son cada vez máis vellos, e por iso que están xa a orden do día os talleres de reparación dos patinetes eléctricos, porque se podemos escoller, mellor non reparar na casa. No, un taller obviamente, claro, está mucho mejor, porque más rápido, yo no sé, por ejemplo, de patines, entonces nada. O mantemento básico son rodas e freos, pero nestes talleres fan moitas máis cousas. De todo, incluso por aquí tenemos un patinete con la horquilla torcida. Por un golpe fuerte. Cambiamos aquí las baterías, las controladoras, los displays, cambiamos las luces, los frenos, los cables de freno, las pastillas, o sea, todo. Absolutamente todo el patinete. Y algunos los tuneamos. Moita reparación, pero tamén moitas adaptacións para cumprir cas normativas actuais. Hay que tener seguro y la placa, la matrícula, seguro y matrícula. Y registrarlo en la DGT al nombre del propietario y listo. Tampoco es tan complicado. Ya el patinete registrándolo, eso es un trámite online y eso puede tardar 5 minutos, no sé, y ya. Luego con el certificado que le da la DGT, vienen aquí y nosotros sacamos la matrícula y a veces algunos seguros y eso. Y ya eso es todo lo que tienen que hacer nomás. Adaptacións e reparacións para circular máis seguro. E, por certo, non esquezan o casco. Arranxar a cabeza é máis complicado que o patinete. Xogar a sentirse un operario de verdade é posible en Vigo. O Heavy Duty Café na avenida Alcalde Lavadores pon a disposición dos seus clientes camións con caixa abatible, bulldozers, excavadoras e camións plumas realizados a escala e que reproducen os movementos reais desa maquinaria. Móvense por control remoto e podemos facer recheos, cavar, recoller pedra ou montar unha pasarela, unha gozada para adolescentes, pero tamén para os seus pais e avós. Semella que estamos nunha obra de verdade. Podemos coller pedras coa pluma, facer unha pasarela de madeira ou colocar tubaxes. Se abrimos plano, vemos que é un campo de xogos de terra en que se reproducen os labores dunha obra a escala. A maquinaria que se move con mando a distancia reproduce todos os movementos dunha obra real. Podes coa excavadora facer buraco bastante profundos o que queiras, ata chegar ao chano. Cargalas realmente como unha obra. O sea, o que son as máquinas poden facer exactamente o mismo que poderías facer nunha obra de verdade. O xogo así nun campo de terra reducido chamase Sandbox. Este podería ser un dos primeiros lugares de Galicia en que se pode realizar na central Paintball de Lavadores.
Cada media hora custa uns 8 euros. Está pensado para adultos e adolescentes. Podes ir en grupo, en parella ou en solitario. Isto vai por baterías, vale? Ti alquilas, compras unha batería, o que é a duración da batería é media hora. Cada batería, 8 euros, media hora de xogo. A ver, podo vir só, pero o ideal é vir sempre cun amigo, polo menos, que ao final é para pasar tal. Podemos ter actividades para facer, como se dice, probas que se fan entre dúas persoas, como che dixen antes, claro. Ou tamén traballo cooperativo. Eu vou facendo un buraco, ti vasme traendo pedras para rechar o buraco e despois tapalo. Entón, vanse facendo diferentes probas. É sempre mellor acompañado que vir só. Entre os primeiros en probar o circuito están os fillos de Edgar, Tiago e Noa. Estas son as súas preferencias. Sí, coller cousas é o mellor. Que cousas? Pedras? Sí, pedras e terra, así. Por que mola tanto xogar a isto, non? Sí, para rellenar buracos, coller pedras, arena, sacos de arena tamén. O espazo conta tamén cunha zona para paintball en interiores, unha cafetería pros pais e outra zona de xogos de uso libre e acolle cumpleanos ou eventos de traballo. Ata aquí o noso tempo por hoxe. Sigan coa Galega agora con Marta de Arriba o Telexornal. Moitas grazas por estaren aí un día máis e que gocen da tarde.